A DST está a desenvolver unha campaña especial de control e vigilancia do uso do cinto de seguridade e sistemas de retención infantil, elementos que son indispensables para evitar lesións en caso de accidente. A Dirección Xeral de Tráfico iniciou onte unha campaña para vixiar o uso do cinto de seguridade e dos sistemas de retención infantil que se desenvolverá en Galicia ata o domingo 16 de marzo. Axentes de tráfico da Garda Civil e das policías municipais dos concellos que se suman á iniciativa están a realizar estes controis, cos que se busca concienciar sobre a importancia da utilización dos sistemas de retención homologados, como recordan nas autoescolas. Non é que sean necesarias, son imprescindibles, é algo que teñen que facer sí ou sí. O cinto é algo e un elemento de seguridade activa que é importantísimo a hora de seguridade pasiva e que é importantísimo a hora de evitar que cando hai un accidente que se produza o menor dano posible para os ocupantes. Obviamente é moi importante tanto como as persoas de diante como as persoas dos asentos traseros que usen eses sistemas de retención. Moitas veces non nos damos conta que unha persona que vai detrás no coche pode vir en riba nosa se non ten o cinto de seguridade, con unha frenada un poquinho brusca. Eso pode matar a xente, eso vela pola nosa seguridade. Remarca a importancia do uso destes sistemas como cinto de retención infantil, xa que segundo os últimos datos da DST, o 20% de persoas que faleceron en accidentes de tráfico en turismos no 2024 non o tiñan posto, polo que cada vez máis persoas están concienciadas de poñer o cinto. Que xa é algo que facemos xa de inicio. Eu creo que cada vez é máis como un automatismo que temos que nos xenera a sociedade. Despois de moitos anos, pois xa o primeiro que faz, nada máis poñerte no coche, subirte e poñerte o cinto. É algo xa automático, pero bueno, esas cousas non se consigue de un día para outro, senón con moita sensibilización para a población, moi estar en riba da población, e estas campañas obviamente pois axudan para que nos demos de conta da importancia e que pouco a pouco aquí cada vez son menos os que non poñen o cinto. No caso de sufrir un accidente, estes sistemas poden axudar a reducir as lesións e a evitar a morte. Permanecer dentro do vehículo é imprescindible. Se permaneces dentro do vehículo non vas a dar contra nada que teñas fora. O vehículo é como un caparazón que temos, vale? Que lle pasa nunha motocicleta, non ten ese caparazón, vai bater, e o que vai bater é o condutor. Aí, por eso, moitas veces morre moita xente nas motocicletas. Xa que temos ese caparazón ao redor do vehículo, vámoslo aproveitar, vale? Se salimos despedidos ou non ter cinturón, pois vamos a dar, podemos morrer, podemos pasar mil tragedias. Aínda hai xente que non usa o cinto por diferentes motivos, pero por sorte afirma que cada vez son menos as persoas que non o poñen. Cada vez menos. Moitas veces o que facemos con traxetos cortos intentándonos autocomplacer dicíndonos é un traxeto corto, tal, non nos vai pasar nada cando vas aí 1 kilómetro e tal, pero bueno, a resposta clara neses traxetos cortos é realmente onde se producen os accidentes. A DST recorda que o uso do cinto reduce a metade o risco de falecemento en caso de accidente en un 77% en caso de emborcar o vehículo. Na mesma campaña do ano pasado controláronse 49.853 vehículos en Galicia, dos cales 1.030 foron denunciados. Os automóviles controlados 44.528 eran turismos, entre os que houbo 854 denuncias, 1.061 eran taxis, entre os que houbo 2 denuncias, 716 foron autobuses con 11 denuncias e 3.548 eran vehículos de transporte de mercadorías e rexistráronse 163 infraccións.